realmente en Francia simplemente é unha categoría para distribución. Todo o que chamamos cinema de autor podería entrar nesa categoría. É dicir, todo o que non sexa hoxe en día, digamos que esas producións avaladas por as grandes televisións, digo, as que produce Telecinco ou Antena 3, incluso moitas as que produce o que apoia Televisión Española, pero tamén tendo en conta unha cousa, é dicir, que se aplicamos a teoría, a política dos autores ou polo estilo, moitas destas películas serían tamén cinema de autor, pero evidentemente sería, digamos, ese cinema español que distribúen as distribuidoras independentes ou ben todo ese tipo de que hoxe se está a chamar outro cine español, que me parece unha categoría realmente horrible como tal, e que son producións totalmente independentes que se ven en festivais de cine e que en moitos casos ni siquiera acadan distribución comercial. En principio estaba asociado a unha serie de producións de curta metraxe, fundamentalmente unhas primeiras longametraxes que se estaban facendo con apoio das subvencións de talento ou que estaban nese entorno. Hai varias películas que ni siquiera tiveron subvención, e creo que hai un artigo de Beli Martínez que intenta facer unha definición e que fala un pouco de producións digitais, de autoproducción, que non se dá en todos os casos, e tamén de prácticas máis cercanas ao documental, a non ficción, que a propia ficción. Isto é certo que nun primeiro momento, é dicir, nos anos así 2008, 2010, casi todas as películas que se poderían encargar do que se definiu como novo cinema galego eran casi todas películas que estaban nos bordes entre a non ficción e a ficción. É dicir, estamos a falar de películas como as de Oliver Laxe, como as de Eloís Patiño, as primeiras curtas de Xacio Baño, pero realmente chega un momento en que boa parte destes autores están dando o salto a ficción. É dicir, se mantemos os criterios de hai 7-8 anos sobre o novo cinema galego, habría que reconsiderar o que é hoxe en día unha película como Mimosas, a primeira longametraxe de Xacio Baño e moitas outras que realmente son películas xa feitas realmente con condicións de producción, digamos que máis estándar, e tamén que son películas puramente de ficción, máis alá de que teñan algúns elementos documentais, todo eso, pero creo que xa non teñen nada que ver con películas como Todos vos sodes capitáns, como Costa da Morte, ou como Arraianos, que é outra película tamén que combina perfectamente certa reinterpretación como ficción e tamén o documental. Digamos que todo eso, marcou, digamos, que nos primeiros momentos e que hoxe en día realmente estamos a falar xa de unha evolución moi clara. É dicir, eso con ver non sei, as enquisas que se fan mundialmente, tipo a do British Film Institute, que se celebra cada 10 anos, e ver cales son os cineastas do canon. Sei, pero que realmente é que se empezamos por Estados Unidos hai non sei cantos, se empezamos por Francia hai non sei cantos, e por que están aí? Pois habería que estudiar caso a caso, e realmente nunha entrevista é posible, é un tema para unha tese doctoral ou algo por el estilo, unha investigación que pode levar bastantes anos. Non incapaz de responder, máis que nada porque a veces hai moitas nomes no canon que eu nunca admitiría, e tampouco sabemos que é o canon. É dicir, evidentemente hai certos nomes que se repiten, e aí poderíamos decir que sí, que están no canon, pero non hai un canon, non
un canon establecido por decreto nin nada por el estilo. Realmente os nomes e todo eso van evolucionando. Sabemos claramente que se comparamos muchos dos nomes que van aparecendo, por exemplo, na enquisa do British Film Institute, vamos vendo que van evolucionando. Hai algúns nomes que aparecen da primeira enquisa do ano 52 e que pouco a pouco se van abandonando. Hai outros nomes que de repente aparecen na do 62, no 72, digamos que eso, pois Vittorio De Sica vai quedando de lado, o seu lugar vai sendo ocupado por Rossellini, despois por Antonioni, e que digamos que pouco a pouco nomes como Hitchcock van se establecendo, sobre todo a partir dos anos 70, de que a medida que evolucionan tamén os propios estudos cinematográficos. Orson Welles ocupa unha posición predominante nuns anos, despois na última enquisa xa non está reemplazado precisamente por Hitchcock. Hai películas de John Ford que aparecen unhas veces, outras non. Eisenstein de repente era un nome indiscutible nos primeiros anos e despois va desaparecendo, agora reapareceu. Todo eso creo que teñen que ver a veces con a propia evolución dos estudos cinematográficos, da propia historiografía e da teoría do cine. E realmente pouco a pouco vanse consolidando nomes como Godard, vale, leva máis de 50 anos facendo cine, pero de repente un deses nomes que de repente neste tipo de enquisas aparece xa máis consolidado simplemente porque aparecen citadas moitas películas súas, pero realmente creo que temos todos moi claro cales son os nomes dese canon de Reger, de Sigaberto, efectivamente, de repente que apareza en posicións moi altas nomes como, non sei, Claude Lanzmann, con películas como Shoah, que se vai incorporando ao canon o documental, que esa sí creo que pouco a pouco está sendo unha novidade que se vai consolidando, pero realmente, como decías ti, é unha pregunta un tanto inabarcable. Hai un cine, evidentemente, que se pode considerar nacional, pero é unha cuestión máis económica que outra cousa. É certo que hai cineastas que se poden considerar nacionalistas no sentido de que intentaron construir unha imaxe propia ou que os definise, pero realmente non teño claro que como se construe. É dicir, evidentemente temos unha idea moi clara do que é o cinema xaponés e como influiu no cinema de outras áreas. Temos claro o que é o cine de Hollywood, pero que o cine de Hollywood non é exactamente o mismo que o cine americano. Temos máis ou menos claro cal é o cinema francés, ou cando se producen movimentos nacionais, novos cinemas, e todo eso sí que están a veces vinculados a un xeito de producción, a un movimento teórico, pero que realmente a Nouvelle Vague non é o cine francés. Do mesmo xeito que o neorrealismo non se debe de confundir co cine italiano. Se chegamos a España, que é o cine español ou que é o cine portugués. A veces o cine portugués coñecemos ou apoiamos un tipo de cine portugués que é o cine portugués que non está do lado do espectador portugués. É un cine pensado para un mercado internacional de arte de ensaio, por exemplo, ou de festivais, pero realmente o cine popular portugués é un cine totalmente distinto. Eu realmente creo que é nun debate no que non entro, non me interesa particularmente, e realmente me parece que a veces é moi forzado pretender establecer unha relación entre cinema e nación, máis alá de cuestións económicas e modelos de producción, que case sempre son modelos establecidos polo Estado, polo goberno de turno. Simplemente porque ten un personaxe que simplemente é un pouco o descubrimento do cine, esa relación que se establece unha dialéctica entre a realidade que vive a rapaza e esa realidade que lle proporciona o cine, e que é algo
que ten que ver con toda unha xeración de cineastas, neste caso Erice, pero que realmente non é exactamente tampouco a miña, é simplemente dicía ese exemplo porque a película sobre a que máis traballei na miña vida e que teña unha relación especial precisamente por eso, é simplemente porque en moitos casos ese personaxe dun neno, dunha nena que descubre o cinema está moi presente realmente en moitos outros nenos da historia do cine. Descubran un novo cinema, pero a súa relación coa realidade, digo cinema, pero é realmente un descubrimento da propia vida. Está moi presente ata nas nenas que protagonizan Estío 1993, por exemplo. Pois supoño porque sempre foi unha cineasta máis experimental, marxinal, que como novelista, que quero decir, dá a impresión de que en toda a súa filmografía non hai ninguna película que sexa como El amante. Quero decir, El amante de repente adapta a Jean-Jacques Jeannot e pode convertirla nunha película de éxito. Digamos que a súa relación co cine é moi distinta. Automáticamente, realmente, iso que fai que ela este traballando sempre nos marxes. Realmente, é dicir, non sei se se pode decir así, pero a súa literatura no fondo é máis convencional ou está máis aceptada a nivel xeral que o seu cine. É imposible imaginar en literatura, é dicir, non, con todo de outra maneira. É comparar, por exemplo, o texto de O Home Atlántico coa película de O Home Atlántico. O Home Atlántico, o texto, é un texto fermosísimo, creo que pode aceptado por calqueira lector de Marguerite Duras ou de novelas incluso máis convencionais, pero a película é unha película absolutamente radical, simplemente é unha película que a mitad da película é en negro. É dicir, que o seu equivalente non é o texto literario de O Home Atlántico, senón que sería un texto realmente en blanco. E realmente aí hai unha radicalidade en todo eso que afasta por completo dos terreos do cine máis convencional, incluso, decir, claramente en todos os países Marguerite Duras tivo moitos máis lectores que espectadores. Outra cosa son as películas a veces basadas en Marguerite Duras ou con guión de Marguerite Duras. Hiroshima Mon Amour pode ser unha película como moito máis coñecida e que traslada de outro xeito ese universo, pero o problema de Marguerite Duras é que creo que nunca, ao longo de toda a súa carreira, incluso na época de Indiason, nunca tivo eses orzamentos, nunca tivo das condicións de producción que lle permitisen facer outro tipo de cine. Realmente estaría ben, houvese estado moi ben que Marguerite Duras pudese filmar unha película como El amante, a ver cal era a súa visión cinematográfica dun texto que en principio é moito máis comercial, ou que pode ser máis aceptado por un lector, digamos que non moi exigente, pero realmente a cineasta Marguerite Duras é unha cineasta realmente que creo que fundamentalmente por condicións de produccións, o caso de Camión, de que sexa unha película que non se pudo filmar como ela quería, que realmente se convertase prácticamente só nunha lectura do guión e nada máis, pero realmente todo eso non ten nada que ver, creo que coa súa literatura. Minto, sí ten moito que ver coa súa literatura, pero esa traslación cinematográfica a converte realmente en unha cineasta experimental. Era, digamos, que a súa literatura pudo ser
máis ou menos todo na época máis así dos anos 50, principios dos 60, na época máis vinculada do Bergman, pudo ser máis experimental, pero realmente anos despois estaba perfectamente xa articulada e perfectamente aceptada por todo o mundo. Digamos que o cinema hai unha división moito máis clara, creo que entre o que a narración e a experimentación que na propia literatura, que novelas máis ou menos con unha linguaxe moito máis difícil, pensando, por exemplo, en Joyce, son moito máis aceptados. O problema, aquí sí que vamos ao tema do canon, que o canon cinematográfico despreciou por completo prácticamente toda a experimentación. Realmente no canon cinematográfico só están as obras narrativas, ou ben pouco a pouco foron incorporándose as obras máis as documentais, pero realmente a experimentación non forma parte do canon. Iso condiciona realmente xa toda a visión do cinema e da historia do cine. E Marguerite Duras é unha especie como de víctima de todo isto. Non sei, hai películas que me poden impactar moito nun primeiro momento, emocionar, non sei que, todo eso, a veces que teñen que ver con condicións de visionado e cousas por el estilo, pero falar de catarse non, realmente a mí esas cousas que che cambian a vida ou algo por el estilo me parece moi exagerado falar desos termos. Outra cousa é que as películas que despois te poden gustar máis ou menos e que teñen que ver a veces máis que nada con cuestións de contexto, máis que coas propias películas. Por exemplo, vou citar dous casos moi específicos. Un é o de Uncle Bummy, a película de Richard Bomber e Sita Cool, o pase no Festival de Cannes, o primeiro pase de prensa, un día a 7:30 da tarde, e que se convirte nun acontecemento que realmente lle dá, casi produce esa especie de canarse en moita xente, no sentido de que sae a xente entusiasmada e un montón de comentarios en redes sociais, en blogs e todo eso, e se crea unha expectación coa película que inevitablemente en moitos casos pois vai acabar por decepcionar a moita xente. Había que estar ali, é dicir, por as circunstancias que sexan, de repente hai un pase que convirte unha película nunha especie casi de mito. O ano pasado, 2016, o pase tamén no Festival de Cannes de Tony Herman, de Maregade, que realmente é unha película que unha terceira película dunha directora non moi coñecida, xa tiña outra película incluso estreada en España, que estivera no Festival de Berlín, pero digamos que desas películas que non desas directoras que non estaban todavía casi como unha especie de panteón do cine de autor mundial, que era máis unha esperanza que unha realidade. E de repente esa película que dura, se non lembro mal, 160 minutos, 2 horas e 40 minutos, é unha película que no primeiro pase do Festival de Cannes, no pase de prensa, realmente é recibida con alborozo, pero con risas continuas, con 2 ou 3 momentos no que a xente arranca a aplaudir no medio da proxección, e de repente daste conta de que aí está sucedendo algo, de que de repente unha película que podería pasar totalmente desapercibida, porque sempre en Cannes hai outros nomes aos que se lles presta máis atención, pois que de repente aí estaba nacendo un éxito a nivel mundial, un éxito dos parámetros do que pode ser isto o cinema de arte e ensayo, pero son esos momentos a mellor sí que como de catarse colectiva, no que te das conta de que está sucedendo algo que vai cambiar por completo o destino desa película, e que
asistín despois a outras dúas proxeccións da película con sala chea e todo eso, e a resposta nun caso foi moi fría en San Sebastián, noutro foi de moitísimas risas e todo eso tamén en Cine Europa en Santiago, pero sin embargo o entusiasmo non foi o mesmo dese pase inicial, que polas razóns que fose realmente convertirse nunha especie de casi como acontecemento. A veces hai outros acontecementos dos que non participas. Neste caso eu sí participei. Digo participei no sentido que as dúas películas me entusiasmaron e que o feito de que me entusiasmasen tivo moita relación tamén coa resposta colectiva. Posiblemente esas novas películas, se as descubrise nun pase moi distinto, nun cine comercial que estás ti e 4 máis na sala ou na tua casa en vídeo ou polo estilo, sería totalmente distinto, pero esa primeira relación coas películas e que teña esa especie de resposta colectiva, creo que é moi importante na tua relación futura coa propia película. Supoño que sí, pero que desos termos tampouco me acaban de gustar, porque realmente creo que acaban condicionando a moitas directoras que son tan boas como calquera home. É dicir, puxemos dous casos agora, falamos de Marguerite Duras ou de Maren Ade, por exemplo. Realmente me parece que son directoras que, encargadas nun xénero de películas de mulleres ou algo polo estilo, me parece que implica reducilas moitísimo. Pois alá de que evidentemente ten que haber unha mirada femenina que as distinga dunha película feita por un home, pero realmente en moitos casos interveñen tantas mans nunha película que realmente a veces definilas por o nome do director, por o nome do escritor ou polo estilo, é realmente moi reductor. Evidentemente as películas de Marguerite Duras son súas películas porque en moitos destes casos realmente prácticamente non tiña casi nin colaboradores, vería un fotógrafo e un par de técnicos e nada máis, eran películas casi individuais, pero que moi personales, pero realmente xa cando entramos nunha película máis convencional, pois digamos que aí interveñen moitas mans e realmente a veces analistas de guión totalmente descoñecidos que non están acreditados en ningún sitio, que de repente imprimen a veces casi sin que o podamos ver dun xeito claro, pero imprimen unha visión que pode trastocar por completo a visión original do director ou da directora. A mí cando falamos de punto de vista dunha visión máis femenina e todo eso, me interesa máis o tema da crítica feita por mulleres que o cine feito por mulleres. Creo que sí que toda a historia do cine está moi condicionada por unha visión moi masculina e que o que fai falta realmente é que haxa moitas máis mulleres que escriban sobre cine. Sigue sendo unha minoría, incluso creo que hai menos mulleres que escriban sobre cine que directoras que fagan cine, e que creo que eso sí que é realmente o que posibilita un canon establecido desde unha perspectiva prioritariamente masculina, e aí sí creo que ten que haber unha visión feminina que hoxe en día é moi minoritaria e que creo que incluso as propias mulleres que escriben sobre cine están moi condicionadas por todo a teoría crítica do cine e todo eso que foi ata o de agora fundamentalmente masculina. Me interesa máis a visión casi das mulleres críticas, mulleres escribindo sobre cine, que mulleres facendo cine, non sei, digamos, moitísimas mulleres que me parecen tan boas como calquera outro director, es decir, vale, por estrear películas Agnès Varda, Catherine Bigelow, non sei, é dicir que atopas moitísimas mulleres que evidentemente Agnès Varda é un caso moi parecido ao de Marguerite Duras, simplemente porque fai películas que lle peta a ela prácticamente casi sin colaboradores, todo eso, pero realmente cando
te atopas con alguien como Kathryn Bigelow, realmente hai unha visión claramente feminina en películas que están protagonizadas prácticamente só por homes, como moitas das últimas e todo eso, e realmente aí sí que non sabría decir si os rasgos máis personais dependen de ela como director, como autora, ou ben están condicionados por a súa visión como muller.